No vídeo selfie de hoxe temos a Dioigo. Este grupo de black metal de Vigo está formado por Jacobo Mouriño a voz e a guitarra e Daniel Valladares a batería. E si, fan black metal en galego. De feito, a escena de black metal na nosa lingua é moito máis rica do que se pode pensar desde fora. Nela atopamos bandas con recoñecemento tanto nacional como internacional. Xerión, Lóstregos ou Millet son algúns exemplos. Aínda que no seu comezo este subxénero do metal se caracterizaba pola súa temática satánica, hoxe en día as letras son moi diversas. No caso de Dioigo, pois temos cancións que falan sobre cuestións sociais, a lingua ou incluso a natureza. Agora non lo contan eles. Dentro o vídeo! Nós somos Dioigo, un grupo de metal extremo vigués que cantamos en galego. Sí, porque realmente para nós o galego pois é un elemento fundamental do grupo. Ou seja, ao fin e ao cabo pois é a lingua que empregamos para expresarnos, é a lingua que empregamos de cotío. E claro, nós antes tiñamos un grupo no que cantábamos en inglés e chegou un momento no que dixemos por que non en galego? Porque ademais, dentro do que é a escena de metal extremo que hai en Galicia, que é moi boa e hai moitos grupos, pois moitos grupos, especialmente vos deles, cantan en galego. Entón dixemos, por que non sumarnos a isto? A idea do grupo nace alá polo 2016 a raíz da nosa participación nun concurso chamado Musicando a Rosalía, no cal había que, como vendía o nome, musicar algún poema de Rosalía de Castro. No noso caso, eliximos o poema Sempre polo amor te esperas e fixemos unha versión black metal. E bueno, a raíz de aí seguimos tocando, ensayando nosos temas propios, al principio compaxinando co grupo que comentaba antes Jacobo, que é un grupo de thrash metal local, tocábamos por aquelas os dous chamado Rust in Peace. Conforme ia foi pasando o tempo, decidimos deixalo e centrarnos en Dioigo. Empezamos unha vez que compusimos os temas, decidimos gravalos, empezamos un pouco a tocar por aí, a presentarnos as cancións, a principio por Vigo, logo por o resto de Galicia, por fora das nosas fronteiras. Bueno, un pouco ata hoxe, que tivemos a sorte de compartir grupo con un montón de moi boas bandas do noso país e de fora. Temos un LP grabado, varios EPs, unha demo en directo e, bueno, agora estamos a piques de sacar a reedición do noso primeiro EP e o noso seguinte EP que sacaremos para finais deste ano, unha discográfica andaluza. Sí, pero bueno, ao fin e ao cabo, nós o que facemos simplemente facer a música que nos gusta e intentar levala pois onde nos deixe, non tocar onde poidamos. Entón, pois, como nos vemos de aquí a dentro de 5 anos? Pois, penso que facendo iso mesmo, non? Tocar a música que nos guste, alá onde poidamos, sempre que as circunstancias o permitan, claro.